Estamos no Marcos Valcárcel, sí, nunha fermosísima exposición deste home de Moxón. Bueno, querido artista, que maravilla estes aquí, Bueno, procuramos que a xente teña un motivo para se acercar a ver o que fan xente considerada como artista, porque, bueno, somos unhas persoas que disfrutamos moito do que facemos e gustanos que os demais disfruten o mesmo que sentimos no momento de crear as obras. Bueno, isto vaime contando un pouquiño en que consisten estas Pois maravillosísimas mira, pezas, estas Moxón. son piezas, eu que fago moito é recuperar madeiras que están tiradas nos embalses ou nos camiños e aproveito a ir moito xa por a propia forma ou por a textura que ten a madeira. Ajá. E logo despois interveño o mínimo posible. Por exemplo, esta era unha pieza que ao principio tiña a cabeza mirando hacia arriba Sí. e non se, sin embargo a madeira en sí gustábame moito Sí. e acabei co tempo variándolle a cabeza e pintándolle o vestido, pero en principio a pieza, pois, a cabeza miraba hacia arriba. Que preciosa. Entonces vou un pouco, digamos, cos anos pulindo pequenos detalles que antes non pulía. Claro. Pero bueno, todo é toda experiencia. Todo experiencia, pero bueno, que está clarísimo é que manexas a madeira como queres, Isto, por exemplo, é plátano de sombra, dos típicos árboles que temos aquí na Alameda. Ajá. Dunha poda que fixo o meu irmão no Ayuntamiento de Monte de Ramo, pois trouxeme varios trozos e é todo un trozo. É unha peza sola? É unha pieza sola que eu montelle a carei. Que bonita, bueno, Sí. este conxunto tan fermoso. E estes son un grupo porque a xente agradalle moito, din que as miñas piezas parece que interactúan unhas cas outras. Entonces Sí, é verdade. surgiu a idea dos grupos e funcioname moi ben. Son piezas que, normalmente non as vendes moi baratas porque son varias en conxunto, Sí. pero sí que é unha obra que funciona moi ben. Fantástico, bueno, estas son unhas preciosidades. Este outro trozo igual de plátano de sombra, o único que fixen foi poñerlle as cortezas de carballo, a maiores. Era todo a mesma pieza. Bueno, inspírate a peza no momento que a ves ou como é o proceso de creación? Normalmente o primeiro que fago é buscar a madeira. Ajá. Logo, despois, cando teño vagar de me poñer, pois procuro visionar varias piezas, ya que a que me suxeres algo directamente, pois xa collo e a traballo. Esta, por exemplo, que estás enfocando ahora, é unha pieza surgida de varios trozos. Ajá. E aquí sí que aproveitei varias madeiras que me gustaban, diferentes, e construín unha postura. Unha postura, tanto movimento. Gústame moito, porque pénsome que se non hai movimento é unha estatua en vez dunha escultura. Correcto. Pero como te alías ca natureza, Moxón? Digamos que é o meu don que teño, se lle pode chamar un don. Sí, que vai. A madeira, xa se comentaba na exposición do municipal, que a madeira me fala a min. E, bueno, en certo modo, si eu interpreto que a madeira me quere dicir. E por iso salen as cousas que salen. Eu podía tirar de bocetos porque dibujo moito tamén para entrarme pola vista, digamos que almaceno información, porque os artistas somos xente que almacena información visual. Sí. Gústanos moito ver tamén cousas que fan os demais e aprendemos sobre a marcha facendo as cousas. Pero nunca tiro de boceto porque a obra é máis fresca que saco directamente da pieza. Fantástico. E entonces unha obra creada a partir dun boceto pode facer cualquera que teña boa mão, inda que o boceto sea meu. Pero sacar directamente dun cacho de madeira o que sale, eso só pode facer eu. Sí, pois sí, claro que sí. É o que me fai único, Sí. porque xente moi boa hai moita. O que pasa é que o tema é ser único, que a xente vexa unha pieza túa e diga isto é de Moxón. Exclusivo, ademais. Non volve a haber outra imposible que sexa igual. Eu mesmo, ainda que quixera, son incapaz de facer dúas piezas iguales. Claro. Sí que se parecen porque como un pai que ten varios fillos, cada un ten as súas tal, pero Sí. no fondo hai algo que dis, son familia. Sí, O sea, notese no fondo que son... E a miña obra pasa igual. Pois non era bo artistazo. Gracias a vos. Dille a xente, recordalle a xente que vas estar canto. Imos estar 2 meses hasta o día 12 de marzo. A xente aquí é encantadora, non vos cobran nada por vir. Os artistas estaríamos encantados de que fora unha exposición moi visitada, porque está concibida con esa idea. Moitísimas gracias, Moxón. Gracias a vos.